A recuperación do can de Palleiro é un proxecto no que están involucrados o Club da Raza e a Consellería do Medio Rural. No ano 2001 estableceuse o proxecto de recuperación da raza. Unha vez que se determinaron as características destes cans, abríronse os libros de rexistro para a súa inscripción. As súas características morfolóxicas están determinadas polo grupo a que pertence e a función que tiñan que cumprir. O can de Palleiro comparte origen con outros pastores, como o belga, o alemán e o leboreiro portugués. A función principal era de gardar e atender o gando, defendendo e facendo de auxiliar do gandeiro no manexo dos animais. É un bo defensor da casa a que pertence sin ser agresivo. Na actualidade, está sendo utilizado para outras funcións debido á súa versatilidade. E agora o pastoreo, que é a forma de tratar de manexar o gando é distinta, e ao mellor pois xa non se utiliza tanto, pero como o bon can de pastor que é, ten outras cualidades, as súas cualidades podense aproveitar para outras actividades, non? Por exemplo, hai can de palleiro que están actuando como can de rescate. Tamén hai can de palleiro que o está probando a Unidade de Infantería de Marina de Ferrol como can de detección de drogas, e incluso pois hai cans da asociación pois que están sendo utilizados como cans de terapia de axuda, en distintas enfermedades, non? Nos concursos morfolóxicos da raza, os xuíces valoran as características de cada animal comparándoos co prototipo da raza, que o establece como animal rústico, de tamaño medio comprendido entre 60 e 65 centímetros na cruz, de proporcións armónicas e constitución forte e osos grosos. A súa morfoloxía está enteiramente definida. É un can forte, un can cunha boa cabeza, cunhas orellas en punta, situadas aos lados da cabeza, cunha boa osamenta, cun bo oso, un peito profundo, moi boas angulacións e moi bons movimentos precisamente para andar facendo o seu traballo natural, que é pois andar movendo as vacas e o gando, non? Polo demais hai moitos colores, moitas capas. A amarela é a máis características, pero tamén hai nos en negro e en alobado. Os concursos nos que os can mostran a súa estampa e as súas habilidades son espectáculos de gran beleza. Polo xeral van acompañados dun forte adestramento no que se pon de manifesto a coordinación que hai entre o can e o seu manexador. O carácter deste can ben determinado en parte polo grupo de cans de pastoreo que pertenece. Compre destacar a estabilidade psíquica e o afectivo que é co personal con que se relaciona. O momento do can de palleiro, como toda a estirpe dos cans de pastor, é un temperamento moi equilibrado, é un can tranquilo. É de destacar no caso do can de palleiro de que destaca por ser desconfiado coas persoas extrañas, non quer dicir que sea agresivo, pero é reservado, por así dicilo, e sin embargo moi agarimoso e moi doce cos da casa. É unha característica que todos os que levan anos criando neles destacan moitísimo, o xeito de ser moi atentos, moi interesados sempre en complacer ao dono, en que queren que lles pida, que eles están dispostos a facelo de contado. O remate do concurso exposición, no que non se estableceron puntuacións, tocou os nenos para afeccionalos e buscar persoal que continúe con estas tarefas. Nalgúns casos, as cuestións complícanse, pois os cans pesan e teñen máis forza que os pequenos. En fin, é cuestión de botarlle paciencia, porque vontade non lles falta.